O meu amigo Alberto volveu gañar e gobernar. Era o que máis buscaba adiantando as eleccións. Galicia como terapia. Terminou en Vitoria unha campaña que os populares decidiron galeguizar ao final, despois de tela españolizado e comprobar o tamaño do erro. Cuca Gamarra xa se lanzaba a facer unha lectura española. Galicia mandou unha mensaxe a España. Que mensaxe? Hai xente que nunca aprende. Ana Pontón levou o nacionalismo alén do seu teito de cristal. A alternativa de dereita en Galiza agora mesmo é o nacionalismo. Ese é o cambio, a mudanza histórica que trouxeron estas eleccións. Os socialistas españolizaron a campaña porque era a estrategia que sempre lle funcionara mellor. Pero esta vez nin iso os salvou de pagar 4 anos de estar máis ocupados das súas cousas que de Galicia. E Yolanda Díaz pois descubriu que non é o mesmo ser galego que estar en Galicia. Xa yo avisei, somos raros. Estas eran unhas declaracións, un pouco a transcripción dunhas declaracións de Antón Losada, o comunicador e crítico político galego, emitidas para a RAC-U catalana a raíz das eleccións galegas do pasado domingo 18 de febreiro. Claro que sí, xa sabedes, mollámonos, tamén falamos de política, hoxe toca analizar un pouco as claves das eleccións galegas do pasado domingo, como nos gusta facelo desde diversas ópticas, hoxe facémolo, como non, do lado do sul do Miño e tamén do norte. Benvidos e benvidas, eu son Germán Estevez, o germano a portuguesa. E estades no Galiportus, unindo Galicia e Portugal voz a voz, unha vez máis, e hoxe atravesamos o Miño e comezamos falando das eleccións galegas, pois desde o punto de vista do veciño. Ímonos ata Portugal a falarmos con Bruno Amaral Carballo, xornalista freelance, colaborador con moita experiencia para canles como CNN, como a propia ITV Vasca ou como para o diario Nós Galego. Bon día, Bruno, moi boas. Bon día, tudo ben? Todo fantástico. Antes de nada, contanos un pouco quen é Bruno Amaral Carballo. Xa sei que non é fácil falar dun mesmo, pero con quen estamos falando e onde estás agora mesmo? Eu neste momento estou em Lisboa, sou jornalista já há alguns anos, tenho trabalhado em diferentes cenários a nível internacional. Trabalhei muitas vezes para meios galegos, seja Nós Diário também para sermos Galiza. Recordo que das primeiras experiências que tive para a imprensa galega foi justamente quando eu fui repórter num acampamento das Farc na Colômbia e pude então publicar várias reportagens e entrevistas em Sermos Galiza, mas sobretudo creio que os galegos conhecem melhor sobre a cobertura que eu fiz da guerra na Ucrânia, no Donbass, nos últimos 2 anos. Essa tem sido a minha experiência, mas tenho trabalhado para vários meios portugueses, internacionais, também já agora para o jornal Gara, no País Basco, e tenho tido sempre uma ligação muito afetuosa com o povo galego, com a Galiza. Tenho uma relação próxima também. A minha avó nasceu, a avó que me criou, nasceu a cerca de 2 km da Raia com a Galiza, na aldeia de Santo André, em Montalegre, ali perto da Chironda, e pronto, e há esta ligação familiar, afetuosa com a Galiza. Contanos un pouco, Bruno, como é ese reporterismo de guerra tan interesante, como é a experiencia de levar a información da guerra de Ucrania aí de perto, como foi a cousa no Donbass, porque claro, vamos falar de eleccións, pero son anécdotas comparado cunha experiencia como esa, como analizar e levar a información de primeira mão na guerra.
É uma experiência, sobretudo, dura, porque, no fundo, quando nós pensamos na cobertura da guerra e pensamos naquilo que foi a cobertura da guerra no lado controlado pelas forças ucranianas, estamos a falar de centenas e centenas de repórteres, jornalistas estrangeiros que puderam, em primeira mão, mostrar o que se passava ali. E eu era praticamente o único jornalista da Península do outro lado. Havia muito poucos jornalistas ocidentais a trabalhar naquele lado. Nós éramos considerados, de certa forma, malditos, com esta visão única que se tenta impor sobre o conflito. Naturalmente não interessava aos poderes políticos e aos poderes mediáticos mostrar o que se passava do lado controlado pelas forças russas. E, portanto, apesar de ter sido um trabalho muito intenso, conheci muita gente, vivi situações muito difíceis e outras também de alguma alegria quando se passava alguma coisa boa, porque na guerra também às vezes salvam-se pessoas, salvam-se vidas e também há momentos felizes, e então naturalmente acabei por ter essa experiência muito complexa, no sentido em que também fui alvo de muitos ataques por parte de ministros, de outros jornalistas, enfim, houve uma realidade que também se passa um pouco aquilo que acontece, por exemplo, na Palestina, que é a tentativa de impor um modelo narrativo hegemónico por parte dos grandes grupos de comunicação social, e naturalmente qualquer um que vá contra essa narrativa acaba sempre por estar no olho do furacão. Xa fixemos un especial sobre medios de comunicación e desinformación do lado galego e do lado portugués. Tivemos o gusto de falar con xente moi interesante, como Luís Loureiro, gran comunicador, como Sandra Felgueiras en relación tamén á cuestión do litio nas minas do Barroso. Falamos tamén sobre a cuestión da TVG na Galiza e toda a complicación destes anos, pois un pouco co control que exerce o goberno galego sobre a Corporación de Medios Públicos. Non me resisto, Bruno, a preguntarche a ti tamén, como ves o momento actual do xornalismo? Eu creio que há uns anos, quando se perguntava sobre as profissões mais respeitadas, o jornalismo estava nos primeiros lugares, juntamente com médicos, com professores. E hoje em dia o jornalismo está ao nível dos advogados, e eu acho que isso diz muito sobre o nível a que chegamos. De facto, os interesses económicos a mandarem naquilo que é a linha editorial das redações, o controlo dos grandes grupos financeiros e, sobretudo, a falta de pluralismo, porque a verdade é que nós assistimos cada vez mais a um conjunto de jornais e televisões que dizem todos a mesma coisa sobre os mesmos assuntos e, portanto, há poucas perspectivas alternativas sobre o mesmo acontecimento. E eu acho que nos últimos anos tem aparecido uma realidade alternativa, também muito a ver com as redes sociais, que é haver cidadãos e jornalistas que procuram, através de meios mais alternativos, poder transmitir uma informação mais próxima daquilo que pensam as pessoas, porque com o jornalismo absolutamente desacreditado, é normal que as pessoas acabem por procurar outras fontes de informação, nem sempre as melhores fontes de informação. Também há fontes de desinformação nas redes sociais, e muitas, mas tem aparecido muito esta figura do blogger, mesmo na guerra onde eu estive. Uma das grandes fontes de informação são os canais de Telegram, e tem muito a ver com isso, que é a incapacidade do jornalismo de mostrar todos os lados do mesmo acontecimento, acaba por abrir espaço a outros caminhos. E acho que mesmo este programa que vocês têm é importante para conseguir furar também nesse campo. Vamos xa un pouco, Bruno, ca análise das eleccións. Tú que colaboraches con Nos Diario, que nos comentas que por parte da tua familia, pues prácticamente eres raiano, como desde a túa faceta de xornalista, como analizas un pouco as eleccións galegas? Crees, sobre todo, que hai un mínimo de repercusión na sociedade portuguesa,
ou veno como as seleccións galegas como unhas seleccións que hai aí nun cantiño de España e que sin moita importancia? Eu creio que desta vez as eleições galegas tiveram espaço mediático no cenário português, porque de facto em muitos jornais portugueses falou-se das eleições galegas, da possibilidade do PP perder a maioria absoluta e portanto houve algum foco no acontecimento. O problema é que no resto do ano fala-se muito pouco da Galiza, fala-se muito pouco da ligação da Galiza a Portugal e naturalmente isso tem consequências sobre aquilo que as pessoas pensam do que é a Galiza, da noção que os portugueses têm sobre a Galiza. Recordo até por piada, aqui há uns dias escrevi no Twitter que pela primeira vez podiam ganhar, ou seja, podiam governar os nacionalistas no país onde nasceu a nossa língua. E havia muita gente a perguntar, mas que país é esse onde nasceu a nossa língua? A nossa língua nasceu em Portugal. E eu, não, amigos, a nossa língua não nasceu em Portugal. E havia quem dissesse, não, a nossa língua nasceu ali, na zona de Braga. E eu perguntava assim, mas essa zona de Braga, a que país pertencia quando nasceu a nossa língua? E, portanto, há uma falta de noção histórica e também do papel da Galiza na formação da nossa nacionalidade e da nossa língua. Mas sobre as eleições, eu acho que, de facto, desta vez houve uma cobertura melhor daquilo que foi, ou daquilo que era a campanha eleitoral. É un pouco a análise dos medios, cal é? Como ves o pálpito, como ves a análise do lado de Lisboa? Se fora do lado do Porto seguramente sería outro, non? Que a visión norteña, pero da visión centralista de Lisboa, dos medios, que contaron o luns, a segunda feira, que contaron das eleccións, que se viu, que se analizou? Eu acho que a narrativa foi a mesma que em muitos jornais espanhóis e também galegos, de que era uma vitória do PP e que a esquerda tinha sido derrotada. Ou seja, tentar passar essa mensagem de força do PP, ou seja, mas é uma análise muito pouco séria. Se pensarmos que a esquerda não foi derrotada na Galiza, porque o Bloco Nacionalista Galego é uma força de esquerda e conseguiu ter um resultado espetacular, no sentido em que 1 em cada 3 eleitores galegos votaram no BNG e obteve praticamente um resultado muito superior àquele que tinha tido até agora no resto da sua história. De facto foi por pouco que não se conseguiu derrubar a maioria absoluta do PP, mas julgo que esta análise dos meios é uma análise muito transversada e com o objetivo de mostrar a vitória do PP, sobretudo sempre com esta clave estatalista, não é? De mostrar que isto era quase uma batalha entre o PP e o PSOE e o Podemos, mais do que perceber que há uma mudança estrutural naquilo que é a vontade dos galegos a nível eleitoral. Aquí na Galiza, Bruno, falamos sempre da maquinaria que ten o PP, unha maquinaria construída durante décadas, que leva que o PP estea presente en todo lado, que pois prácticamente todas as asociacións, todas as comisións de festas, todos os equipos deportivos, todo tipo de tecido social está impregnado da marca PP, un PP que sempre, bueno, pois foi de galeguista, digamos, entre aspas, un pouco ese galeguismo tamén bueno, gastronómico e de tocar a gaita. Como analizades do lado portugués esa maquinaria que ten o PP en relación a Portugal? Podémolo comparar co PS, é dicir, o PS portugués representa algo parecido no que di o arraigo, no que di respecto á presencia que ten o PS tamén en todo o territorio portugués, ou evidentemente é un Estado e hai diferencias? Eu acho que há diferenças, sobretudo porque no norte de Portugal
a força política que ainda consegue ter mais influência é o PSD, que na verdade é o PP português. É o PP. Uhum. E nesse aspecto pode haver algumas semelhanças no caciquismo, nesta promoção do folclorismo como se fosse a defesa de uma cultura, não é? Mas eu acho que há realidades muito distintas entre os dois lados. É certo que o norte de Portugal é muito católico, é muito conservador, as apostas eleitorais são muito à direita. O PS, ou seja, porque o PSD no fundo tem muita influência nas igrejas, nas associações ligadas à igreja, associações de caridade, associações culturais no norte do país. O PS é uma realidade distinta, porque o PS é uma espécie de catch-all party, ou seja, o partido quer chegar a todos, o partido que finge que é de esquerda, mas ao mesmo tempo também dá um abraço à direita, o partido que é a aposta de todos os que querem ter uma carreira profissional ou uma carreira política. E, portanto, digamos que o PS também é uma boa empresa de criar trabalho, seja político, seja na economia. Uhum. Mas no Sul também há uma realidade muito diversa, não é? No Sul ainda há uma grande presença do Partido Comunista nas câmaras municipais e isso cria também um quadro muito diverso. Até em Lisboa, na região de Lisboa, ainda há uma presença significativa de comunistas, né? Digamos, por exemplo, as últimas eleições, na Câmara de Lisboa, ganhou o PSD, porque, na verdade, o PS ficou em segundo, ou seja, no fundo, aconteceu aquilo que aconteceu no Estado espanhol, em que o PP ficou em primeiro, mas depois o PS, o PSOE com os outros partidos à esquerda conseguiram uma maioria. Só que em Portugal, nas câmaras municipais, não é possível fazer essa aritmética, porque em Portugal quem ganha as eleições, quem fica em primeiro lugar nas eleições municipais é automaticamente o presidente da Câmara, o alcalde. Portanto, não dá para tentar derrubar o presidente através de uma maioria à esquerda. Então, em Lisboa, como o PCP subiu muito, os comunistas subiram muito, o PS desceu. E com isso o PSD ficou à frente e neste momento o PSD governa Lisboa. Mas isto para dizer que é uma realidade muito complexa, muito diversa. E eu acho que isso que tu contas sobre a Galiza, que é um facto, aliás, eu tenho acompanhado aquilo que têm sido as denúncias dos apoios financeiros dados pelo governo galego aos meios de comunicação social, deixando de fora, por exemplo, o Nós Diário, que é uma absoluta vergonha, porque há um objetivo político por trás disto, não é? Que é silenciar toda a linha editorial que não seja controlada pelo PP, e de facto há aí um PP-estão que havia que derrubar mais tarde ou mais cedo. Eu acho que os galegos têm melhores condições de daqui a 4 anos conseguirem cumprir esse objetivo. Uhum. Como avalias a relación entre o BNG e o Bloco de Esquerda, que sempre hai moita conexión tanto no Europarlamento como nas, bueno, un pouco no eixo atlántico, nas relacións que se levan a cabo? Como ves esa unión? Eu acho que as relações políticas que o Bloco estabelece com os partidos portugueses é também uma relação, ela, muito diversa, porque o Bloco Nacionalista Galego, o BNG, tem relações tanto com o Bloco de Esquerda como com o PCP. E a verdade é que, por exemplo, no Parlamento Europeu, apesar de todos estarem no mesmo grupo, muitas vezes o BNG parece mais alinhado com as posições do PCP do que com as posições do Bloco de Esquerda. Posso dar alguns exemplos. Por exemplo, em relação à Palestina, o BNG esteve mais alinhado com as posições do PCP que com as posições do Bloco de Esquerda, que em determinado momento aprovou um voto que foi apresentado no Parlamento Europeu que justificava a narrativa israelita de que se estavam a defender, ou seja, que Israel tinha o direito a defender-se.
logo no princípio, logo após o 7 de outubro, quando essa narrativa ainda era possível. O PCP votou contra e o Bloco Nacionalista Galego acompanhou essas posições. Portanto, eu sei que há uma relação muito diversa. Quem for à festa do Avante sabe que tem lá o stand do BNG, mas também é verdade que o BNG tem relações com o Bloco de Esquerda. Lembro-me, aliás, no último dia da Pátria, que estava presente uma delegação do Bloco de Esquerda em Compostela e simultaneamente também estava presente uma delegação do PCP. E a verdade é que eu acho que os dois partidos, tanto o PCP como o Bloco de Esquerda, têm um entendimento parecido sobre a importância de aprofundar as relações entre Portugal e Galiza e, simultaneamente, a importância do povo galego ter direito a decidir o seu próprio futuro e de gerir o seu próprio futuro. Uhum. Como van ser os próximos 4 anos, Bruno? A última, vai haber unha tendencia á baixa do PP, vai continuar o Bloque consolidando ese espazo, incluso quitando algún votante de dereita, ou está moi complicado porque o PP ten moi ben ese espazo electoral moi ben collido? Eu, olhando para as estatísticas e olhando para aquilo que foi a caracterização do voto por idades, por exemplo, não é? Houve essa caracterização. As estatísticas indicam que o voto jovem vota sobretudo no BNG e que o voto mais velho, das pessoas mais velhas, votam sobretudo no PP. Há um quadro muito interessante que mostra muito bem essa tendência de voto. E, portanto, eu acho que esta mudança não é uma mudança circunstancial. Eu acho que é uma mudança estrutural. Estrutural no sentido em que acho que é uma tendência que vai ficar para o futuro. Muita gente estará já cansada da governação PP, apesar do PP continuar com muita força, e isso ficou demonstrado nestas eleições, a sua capacidade de mobilização e de influência na sociedade galega, mas também é um facto que o BNG está a progredir. Quando nós olhamos para o BNG, se calhar há 10 anos, se calhar nenhum de nós diria que estaríamos hoje a falar de um BNG como segunda força política, com um resultado histórico. Aliás, é muito curioso, porque eu lembro-me que uma das primeiras vezes que fui à Galiza, discutia-se muito aquilo que tinha sido a participação do BNG no governo com o PSOE, com o PCH na Galiza. E havia uma leitura muito crítica sobre isso, até de gente ligada à Esquerda Unida e àquele setor que depois acabou por conformar Podemos, Marés, etc. Foram muito críticos com a coligação que houve depois no governo entre o BNG e o PSOE. Mas esses mesmos que fizeram essas críticas acabaram depois por apoiar um governo em Madrid em que eles próprios estavam coligados com o PSOE. E o que vemos hoje é que essas opções muitas vezes têm custos, têm consequências. A verdade é que as Marés, o Podemos, parece que já é uma coisa do passado, pelo menos na Galiza. E é curioso porque essa experiência começa na Galiza, não é? E então eu sinto que esta tendência de partidos como o BNG, como o EH Bildu, é uma tendência que vem para ficar. Ou seja, há toda uma geração de jovens e adultos jovens que votam nas esquerdas nacionalistas porque querem de facto mudar estruturalmente o seu país, querem ter uma voz e têm eles próprios também um modelo de vida e de sociedade totalmente distinto, se calhar daquele que queriam os seus pais ou os seus avós. E eu acho que, de facto, o BNG veio para ficar. Eu sinto é que os próximos 4 anos vão ser anos, eventualmente, de conflito e do próprio BNG tentar, sobretudo, agitar a sociedade galega para a necessidade de combater os desmandos do PP, a forma de governar do PP e, com isso, mostrar que há uma alternativa sólida e séria para governar a Galiza. Uhum. Bruno Amaral Carballo, obrigadísimo pola túa visión do lado portugués da realidade e da actualidade
electoral galega. Gárdanos un oco para cando sexan as eleccións portuguesas o día 10 de marzo, que tamén aí teremos moito que analizar, aí seguro que tamén desde o punto de vista local, nacional portugués, temos moito que descubrir tamén do lado galego. Graciñas, obrigado. Muito obrigado. Ata a próxima. Chao, chao. Moi ben, e continuamos aquí no especial Eleccións Galegas, despois de ver o punto de vista do Asur do Miño con Bruno Amaral, co xornalista freelance que xa ten colaborado con medios do Estado, ten feito reporterismo de guerra tamén, e ten escrito para Nós Diario. Interesantísimo o seu punto de vista do lado luso. Agora voltamos ao lado galego e estamos con dous xornalistas de dous medios independentes. E saudamos xa a David Lombao, director de Praza.gal, e a Alberto Mera, subdirector de Nós Diario. Hola, que tal, moi boas? Hola, boas. Pois con Alberto e con David analizamos un poquinho a clave das eleccións. O primeiro, empezo contigo, David, se che parece. Crees que foron unhas eleccións históricas que estiveron máis que nunca no foco mediático, máis que nunca con máis importancia? Non sei se máis que nunca, pero bueno, creo que eu mantiven durante toda a campaña e manteño despois das eleccións que foron as eleccións galegas máis trascendentais, cando menos en década e media, e polo tanto tamén de maior impacto. Eu tamén mantiña que eran as máis abertas e mantiño agora que temos o resultado na mao xa, non? Eu creo que o que estivese máis no foco mediático ten que ver con varios elementos, algúns do propio proceso electoral galego e outros falleos ao proceso electoral galego. Eu creo que non cabe dúbida, isto pode ser o máis obvio, que o feito de que non cadrasen con outro proceso electoral no Estado puxo o foco máis no noso país, tamén influiu o feito de que fosen as primeiras eleccións despois dunhas eleccións xerais, as primeiras eleccións en Feijóo, as primeiras eleccións nas que a alternativa estaba claramente encabezada polo BNG, bueno, moitos elementos, e unhas eleccións que en todo caso, pasase o que pasase, e con independencia de que se repetise unha maioría absoluta do Partido Popular, supuxeron un cambio de ciclo. É evidente que estamos nun novo momento político no país, o presidente en Rueda vai ser a primeira vez que se xa investido despois de ser el o cartel electoral, e o mapa da esquerda, por unha parte, creo que está máis clarificado, e por outra parte, pois é evidente que está reforzado o papel do BNG en canto tivo un notable avance electoral. Por lo tanto, creo que por todo isto son unhas eleccións que sí son un punto de inflexión na historia da autonomía, e veremos se como se considera, por exemplo, dentro do propio bloque tamén supón, digamos, o principio dun futuro cambio. Esa é outra cuestión sobre a que supoño que falaremos, pero que sí que non teño dúbidas é que foron un fito na historia da nosa autonomía política e, polo tanto, tamén non sei se podemos poñerlle o adxetivo de históricas, pero en todo caso sí que é un punto do que eu creo que en 15, 20, 30 anos falaremos das eleccións do 24 como un antes e un despois, igual que se falou, por exemplo, as do 89 ou das de 2005. Que pasou, Alberto, xustamente para este punto de inflexión, para este antes e despois que comenta David? Que factores vedes desde Nós Diario para este tremendo punto de inflexión, este momento histórico? Sí, desde logo que foron as eleccións históricas, ao Partido Popular a facer este adianto electoral precisamente quixo favorecerse da confrontación política a nivel estatal, pensando que unha onda de aumento cara ao PP pues, podería beneficialo e ademais tamén ao mesmo tempo pasar un pouco desapercibidas a campaña, non? Como pois se intentou facer, digamos, desde a dirección da CRTVG e dos medios públicos, tentando que a campaña non fose centro do debate, como así foron tamén apercibidos pola Xunta Electoral de que debían dedicar o tempo estipulado, o tempo informativo necesario ás eleccións. Ese intento de que pasaran desapercibidas en pena nin gloria, pois saílles mal, estivo no foco mediático a nivel galego, obviamente, tamén a nivel estatal, polo interese que suscitaban, e reñidas que estaban, e con primeira vez unha alternativa encabezada polo BNG,
E realmente, bueno, pues foron unha campaña moi mediática, moi tensionada, onde o PP tamén se tivo que tensionar e poñer en marcha a súa maquinaria electoral, que hai que recoñecer que é moi potente, como se amosou nestas eleccións, cun resultado que, pese a baixar en porcentaxe, pois deulle de novo unha maioría absoluta con 2 escanos menos. Está por ver que pode pasar aí finalmente en Ourense, e un tensionamento tamén e un traballo que fixo que o BNG se disparase, non? Ao final o PP gañou, ten de novo esa maioría absoluta, sae cun resultado menor do que tiña, unha perda de representantes no Parlamento Galego, pero a campaña estivo no centro, polo labor informativo que fixeron moitos medios de comunicación, pero sí que nun principio pois intentou que pasase desapercibida a campaña. Tamén polo medio pois tivemos a crise ambiental dos pellets con denuncias por a manipulación informativa, polas as denuncias que houve tamén a Xunta por intentar que esa crise pois tamén pasase desapercibida. máis cuestións que ao final pois estiveron na cerna da campaña e fixeron que se disparase e centrase todo a información, como estivemos pois tamén traballando desde os medios, non, nestas intensas semanas aí atrás. David, comenta Alberto unha palabra interesante, que é esa maquinaria do PP. Había moita ilusión no cambio por parte das esquerdas. Era isto un efecto óptico? É dicir, a maquinaria do PP demostra subindo 70.000 votos que cando se pon a funcionar é imparable? Como se pode analizar esa maquinaria que chega a todas partes en Galicia, que é algo moi complicado de explicar fora de Galicia? Eu creo que as dúas cousas son certas. Existía pulsión de cambio, cando se convocan as eleccións, eu creo que esa pulsión de cambio estaba adormecida. Creo que por varios elementos, algúns apuntaban agora Alberto xa, existía un pulsión de cambio dende a reacción da Xunta a crise dos pellets ata a propia campaña do BNG. Eu creo que hubo sectores da esquerda moito máis ilusionados que nos últimos 15 anos co posible cambio. É posible que se cadra tamén houvese algún tipo de miraxe no sentido no que se considera que, por exemplo, pois o ambiente que existiu na contorna do BNG, o ambiente que existiu nas redes sociais, o ambiente que existiu en determinados ámbitos urbanos era o ambiente do conxunto do país. Eu creo que ese pode ser un dos erros de apreciación que levase a considerar que o cambio estaba máis cerca do que realmente estaba. Isto non quere decir que non existise pulsión de cambio, e tanto é así que o propio Partido Popular, e non hai máis que falar con xente da contorna da cúpula do Partido Popular, observaba esa pulsión de cambio. Nos temos acreditado dende Praza.gal que incluso no propio Partido Popular se facían comentarios do tipo: o BNG está facendo unha campaña perfecta, nós estamos cometendo erros, pero isto non quere decir que a campaña do Partido Popular sempre sexan moitas campañas nunha. Unha pode ser pois a dos mítins de Rueda, neste caso de Feijóo tamén, a dos actos que non se acababan de encher ou que non se enchían como en outras campañas, quitando, por suposto, o mitin da Praza de Toros de Pontevedra, pero despois hai outra campaña, que é a campaña que empeza o día seguinte das eleccións, que empezou o 13 de xullo de 2020, igual que antes de onde empezou a campaña das eleccións galegas de 2028 para o Partido Popular. É unha estrutura que despois de 40 e tantos anos de autonomía está infiltrada no país, e isto non é só unha crítica, é unha descripción. É dicir, eu creo que o feito de que fose palpable, máis palpable que a nunca en 15 anos, a posibilidade de que a esquerda gobernase Galicia, permitiu ao Partido Popular aguilloar a súa base, a toda esa estrutura que é formal e tamén é informal. Ten que ver con cadros locais do partido, pero tamén ten que ver con que se daba a chamar noutras épocas as forzas vivas, non? Por así dicilo. E salilles ben no sentido de que pese a unha campaña oficial, unha campaña digamos, con erros non forzados, con momentos de parálise, con momentos de atonía, pero que resulta que a infantería do Partido Popular funcionou como a sempre ou mellor mesmo que en outras campañas electorais. Por lo tanto, eu creo que agora isto que
con un certo vantaxismo desde o meu punto de vista, algúns analistas realicen de, bueno, home, la izquierda decía que iba a haber cambio, aquí non, eu creo que efectivamente a pulsión de cambio existía, pero que pasa? Que aquí tamén o rival tamén xoga, e o rival é moi potente, non? Eu comparaba facendo un símil un pouco simple, se se quere, como cando o Breogán xoga contra o Real Madrid, non? O equipo de Lugo pode chegar absolutamente preparado, absolutamente motivado, o Real Madrid pode chegar con un par de xogadores lesionados, o Breogán pode empezar o partido estupendamente, pode chegar a ir gañando de 10 ou de 12 e acabar perdendo por 2 ou 3 puntos ao final, porque resulta que a maquinaria do Real Madrid é terrible, ten xogadores de contratos millonarios que chegado ao punto final fan un último arreón e conseguen a victoria, non? Enténdase isto como un símil simplón, non? Pero creo que pode servir para entender ata que punto non se pode ler o resultado en clave de que a esquerda o fixo todo mal, non? Sino que eu creo que, efectivamente, a verdade, terán que reflexionar o BNG e sobre todo o PSD, non, polo mal resultado que tivo, que é o que fallou, que é o que fai que o bloque da dereita este inmóvil entre o 45 e o 47% dos votos dende a final do fraguismo. Creo que iso é o que hai que reflexionar, entre outras cousas, porque resulta obvio que é posible penetrar ese electorado en outros procesos electorais, nomeadamente nas xerais e tamén nas municipais, e polo tanto é obvio que algo falla. Pero iso non quere dicir que o BNG non fixese unha boa campaña, que non se mobilizase posiblemente máis que nunca moito electorado da esquerda que confiaba e que vía palpable que Ana Pontón podía ser presidente da Xunta en coalición co Partido Socialista, pero é que resulta que a estrutura e a maquinaria da que se fala do Partido Popular, mesmo cometendo erros, mesmo nun contexto adverso, mesmo cun candidato que non apaixonaba a boa parte dos seus, funciona moi ben, entre outras cousas porque non hai nada máis mobilizador posiblemente que a posibilidade de perder o poder, e despois, pues, evidentemente, hai outros elementos. Con isto non quero dicir que a causa da maioría absoluta do Partido Popular fose esa, porque é obvio que non o é, pero, por exemplo, o propio sistema electoral pues tamén contribúe a que esa movilización do Partido Popular se amplifique, non? Pues sen a sobrerepresentación das provincias de Lugo e Ourense debería a maioría absoluta igual, pero sería unha maioría absoluta moito máis xusta, 38 escanos e non de 40, non? Tamén xogan eses elementos, pero sen dúbida, e con isto remato, eu creo que a clave fundamental para entender é que, ademais, tamén xo din os propios estrategas do Partido Popular, é nos moito máis doado mobilizar ante a posibilidade de que o goberno BNG que ante a posibilidade de que goberna, por exemplo, o PSD, non? Iso tamén funcionou, e non hai máis que ver que eu creo que, bueno, vimos pois todo un catálogo de elementos de campaña do medo, uns máis realistas que a outros, porque, bueno, evidenciar que o bloque é nacionalista pois pode ser unha perogrullada, pero é certo, pero tamén se dixeron cousas como que Ana Pontón ten ligazóns con ETA, non? Que aparte de ser absurdo e unha barbaridade, pero funciona a hora de meter medo e de tensionar, non? E tamén ese elemento, supoño que viso falaremos, operou a moitos niveis, operou a nivel de medios públicos e comunicación, pero tamén operou a nivel de redes informais que o Partido Popular, sobre todo en algúns puntos do país, controla moi ben. Eu creo que non descubro nada se digo que polas canles de WhatsApp e polos contactos de WhatsApp de cargos do Partido Popular circularon imaxes, fotografías e montaxes dicindo que Ana Pontón era pouco menos que o Demo, non? Pois iso tamén funcionou, e os resultados o que nos din que puido ter certo impacto. Alberto, todo o mundo está falando de campaña perfecta polo lado do BNG. Por un lado, pode haber campaña perfecta sin resultado perfecto, como se viu. Como valorades desde Nós Diario o efecto Pontón despois de todo este traballo destes anos? Xa sabíamos que era unha candidata que non era nova, que xa había un traballo detrás, justamente eso, un pouco no partido da base, no partido un pouco de pluralidade das diferentes caras. Como se valora que sexa Pontón, que sexa, un pouco unha figura tan marcada a que leve o bloque tan arriba? Sí, vese que o BNG apostou por Ana Pontón como unha persoa que, ademais, digamos, encara, non, ou dá rostro a unha actualización do discurso do BNG. Hai creemos ademais que hai un premio por parte do electorado, non, a quen ten esa constancia, digamos que era a candidata con máis constancia, con máis tempo traballando no seu programa, traballando nesta alternativa, fronte a outros candidatos como Rueda, pues, que leva pouco tempo desde a marcha de Feixóo a Madrid, Besteiro, que hai pouco tamén foi designado candidato,
un sumar pois moi novo e Podemos tamén, a candidata de Podemos, pois con pouco coñecemento. De feito, dicía a propia Pontón, non? Estes días que os cambios levan tempo, os cambios reais, non? Que precisan o seu tempo. Eu creo que o resultado que tiveron pois é para eles estaren contentos, non? E faceren unha boa lectura da campaña, ainda que fora insuficiente para poder chegar á presidencia da Xunta. Creo que o PSOE está vendo tamén que debe deixar de cambiar candidatos cada poucos anos, porque iso dalles escaso coñecemento e escaso percorrido. De feito, bueno, pues, o que está trascendendo estes días desde o PSOE é que Besteiro vai continuar, que van confiar en Besteiro. A aposta do BNG vese tamén reflectida en que cambiase unha tendencia que houbera décadas atrás, non? De baixada ou de merme de apoios a maioría das cidades, cando agora parece que teñen un gran resultado en todas as cidades como segunda forza, medrando incluso na principal cidade do país, en Vigo, pois sendo primeira forza, algo que é histórico, que lle dá máis, pois, pon o BNG nunha posición moi potente, sobre todo sendo na última década ou algo máis, pois un feudo do Partido Socialista, non? E o PP precisamente pois ten un resultados queda por debaixo do BNG. Cumpriría verse o meeting con Isabel Díaz Ayuso maravillada por camiñar entre eucaliptos na Valleira de Vigo, pois non foi acertado, inda que sexa un contexto dunha Galiza moi urbana. A campaña, digamos, unha campaña en múltiples aspectos, pero que dá gran peso ás redes sociais e ás novas formas de comunicación. Creo que tamén foi un acerto para ese resultado do BNG, de mellorar e de actualizar, digamos, as formas de traballar unha campaña. E por outra parte tamén, compartindo o que dixo antes David, hai outra parte da campaña que o PP soubo utilizar moi ben, que a campaña tamén que non debería ser así, pero que así é, e así tamén nos ten acostumados, que é a campaña que se fai desde o atril da Xunta e cos cartos públicos, non? Nos diario, pois, sacamos varias informacións en portada e varias crónicas, entre elas, pois, dous datos, non? 1,7 millóns que a Xunta pagou a medios públicos en tan só 2 meses de pre-campaña, pois unha cantidade de 450 millóns de anuncio en axudas desde o atril da presidencia do goberno galego. Eso é outra forma de facer campaña, non é xusta porque non é igual para todos, pero esforzouse moito a Xunta en facer anuncios con cartos públicos, tanto para a poboación como para medios de comunicación. Estas cuestións en campaña deberían estar fora de lugar, porque é unha situación de privilexio para quen goberna. O PP é un clásico no PP, pero nesta campaña vímolo moito máis exagerado. David, volvo contigo. Hai unha especie de verdade que nunca foi contrastada como tal, pero que máis ou menos quedou aí entre bambalinas, que dicían nos 80 Guerra Felipe González un pouco que Galicia nunca iba a ser un problema. Ves que hai unha estrategia consolidada no PSOE, no que tamén comentaba Alberto, de un candidato cada 4 anos, unha estrategia de pasar de lado un pouco desvincularse tamén ese PSDG dunha forza autónoma, que a relación un pouco de que non haxa outro problema máis no Estado, que xa nos chega bastante con Euskadi ou con Cataluña. É dicir, hai unha desgana por parte do PSOE. Eu
eu creo que ese foi un dos feitos diferenciais desta campaña. Eu creo que efectivamente durante moitos anos, eu creo que é unha evidencia desde Felipe González, desde a famosa campaña do ano 97, por exemplo, non? Cando Felipe González anuncia que dimite en plena, que non vai volver a optar a ser secretario xeral do PSOE en plena campaña galega e reventa a campaña galega, desde a campaña do ano 89, onde o PSOE deixa só a Fernando González Laxe sendo presidente da Xunta, e iso, pois, non digo que provoque, pero si axuda a que o Partido Socialista perda a Xunta nese momento. Creo que hai un longo histórico, non, de desvinculación ou de facilitar por parte da Dirección Federal do PSOE que o Partido Popular tive esas cousas máis doadas en Galicia. Non creo que ese sea o caso nesta campaña. Isto é unha mestura de opinión e información. Eu creo que neste caso a Dirección Federal do PSOE, por múltiples causas, se implicou na campaña galega, se implicou a fondo. Outra cousa que o fixese de maneira eficaz, e o que nos dio o resultado que non foi especialmente eficaz. Entre outras cousas porque, e apuntaba tamén Alberto aí un momento, eu creo que se designa a José Ramón Gómez Besteiro moi tarde como candidato á presidencia da Xunta, aínda que eu creo que nos ambientes políticos e xornalísticos era pois unha evidencia, non, que Besteiro ia ser o candidato desde o momento en que se arquivan as últimas causas judiciais que o afectaban, no momento en que se acredita pois que todas esas acusacións que pesaban sobre él pois non tiñan fundamento según consideraron os xuíces e que, polo tanto, podía regresar despois de 7 anos á primeira liña política. Eu creo que cometen o erro fundamental de tardar moito, e se vemos os resultados concello a concello e comarca a comarca, o que vemos é que ali onde José Ramón Gómez Besteiro é máis coñecido, que é na provincia de Lugo, os resultados do Partido Socialista non son tan malos, senón que mesmo hai un lixeiro ascenso en votos a respecto das eleccións galegas de 4 anos fronte ao descenso do resto do país. Non, eu creo que iso nos pode dar unha pista. Pero, volvendo á cuestión da implicación da Dirección Federal do PSOE, houbo unha implicación moi importante, moi intensa. Outra cousa é que se cadra contribuiu máis a españolizar ou estatalizar a campaña que a galeguizala, que a poñer ao servizo a súa infraestructura dunha campaña en clave galega. Pode responder iso unha intención política? Ou máis ben é algo que chega en poucos meses e que non se pode construir un relato e unha infraestructura sobre algo que non existe? Pois tamén pode ser. José Ramón Gómez Besteiro non é o secretario xeral do PSDG, non ten un equipo de SEU, non ten un grupo parlamentario de SEU, non ten un equipo electoral de SEU construído ao longo de anos como pode ter o propio BNG ou como tivo o PSDG no pasado. Entón eu diría, por resumir moito e arriscándome a quedar, digamos, nun xuizo simple, que esta foi unha campaña de Ferraz, da Dirección Federal do PSOE, e de José Ramón Gómez Besteiro e do seu equipo, pero non unha campaña do PSDG en tanto que proxecto político galego. E iso é o que semella que agora Besteiro vai ter a oportunidade de construir, ou mellor dito, vai ter a oportunidade de retomar despois de ter que abandonado, como sabemos, no ano 2016, cando se ve obrigado a dimitir. E creo que é significativo tamén porque, a donde sei, isto sí que é información, a Dirección Federal do PSOE non só se volca nesta campaña, pois lo que podíamos ver, non? Pois con presentas moi constantes de Pedro Sánchez, tamén polo que implicaba, non? De posible erosión do Partido Popular a nivel estatal, tamén con presenza de ministros, pero tamén desde o punto de vista material, non? Hai moitos recursos económicos na campaña galega por parte de Ferraz, cousa que noutras ocasións non houve, non? Houve campañas electorais galegas nas que sorprendía mesmo a precariedade de medios co que traballábamos unha forza política que no noso país ten 10.000 militantes, que son moitos, non? Creo que neste caso iso non existiu, pero sí que eu creo que existiu pois unha especie de guerra relámpago, por así dicilo, no con máis vontade e con máis intención de última hora que planificación a longo prazo, e se algo eu creo que temos que ter claro, non? Que no noso país construir liderados dende a esquerda require, entre outras cousas, tempo, que con unha condición necesaria, non suficiente para gobernar, acabámoslo de ver, pero sin tempo non hai nada que poida facerse para construir referencialidades, porque entre outras cousas temos unha esfera pública pois con moitas carencias, non estou dicindo nada novo, por moito traballo que podamos facer pois dende Praza, dende Nós Diario, dende Radio Allariz ou de que outra publicación, o certo que temos unha esfera pública con moitas carencias. Entón, para poder asentar unha referencialidade na esquerda, xa non digamos para poder asentar unha figura na esquerda que sexa vista como alternativa para a presidencia da Xunta, iso require de anos e de un esforzo case palmo a palmo por todo o país, non? Iso só se consegue con tempo, e como seguro que non se consegue, pois chegando nos últimos 3 meses, inda que haxa pois un enorme desembarco, un enorme desplegamento ou
ou moitos fondos para publicidade, non? É dicir, todo iso é necesario, pero non é suficiente. Alberto, o vello PP de Fraga, aquel PP de Paparotas, Emil Gaiteiros, en clave galega, ainda que fora populista, morreu. É dicir, o que nos espera do PPDG nos próximos anos con Rueda á cabeza vai ser un PP totalmente controlado por Madrid, ou como vedes un pouquiño esa evolución na próxima legislatura? Sí, a campaña creo que evidenciou que hai un PP galego cuxo discurso é o marcado por Génova. Vímolo nesa campaña con moitas acusacións, como dicía antes David, cara ao BNG, acusando incluso de compadreo co terrorismo, que tamén desde a perspectiva xornalística pois están fora de lugar, e vémolo tamén pois con toda a participación, digamos, do núcleo duro máis centralista do PP, encabezado por Díaz Ayuso, non? Hai anos, eu creo que non se lle ocorrería ao PP traer a alguén como Ayuso unha campaña galega, porque distorsionaría todo, non? Cando históricamente, pois, o PP sempre centrou en Galiza as súas campañas electorais, e iso o que lle funcionaba ben. Desta volta apostaron moi forte polo discurso a nivel estatal, de confrontación. Pode ser porque Alberto Núñez Feixóo pois empeñouse moito nestas eleccións. Eu creo que en Ferraz tamén había unha aposta, non? Por que houvese un cambio, porque iso tamén lles implicaría pois problemas para Feixóo, un proceso interno moi complicado para o PP se perdían a Xunta de Galiza. Apostaron por ese discurso, por traer o discurso de Madrid a Galiza, vendo os resultados electorais. Creo que está claro que van continuar nesa vía, e que o PP galego agora é o PP de Feixóo e está en Xénova instalado. Entón hai unha, digamos, ese sector, non, que coloquialmente se ben chamado o da boina, pois creo que xa está nos libros de historia, nas páxinas de historia, que agora o PP que hai pois é un PP moi o PPDG homologado á dirección estatal do PP de Xénova, e o que vimos na campaña foi que ten un discurso máis reaccionario que de costume e moi centralista. David, vou acabando xa. Desde Praza sacades bastante información a nivel de datos, a nivel de un pouco de proporcionalidades, de comparativas. Como valoras esas dúas Galicias que se establecen a nivel de voto urbano, voto rural, por un lado, e por outro lado, a clave do BNG foi ser menos nacionalista e máis socialista? Empezando polo final, non creo que o bloque fose menos nacionalista. Sí que é posible que, por unha banda, creo que non descubro nada se digo que o BNG leva por 2 anos poñendo o foco en ampliar o espectro, non? En ampliar o espectro do seu discurso, ampliar o espectro dos temas dos que pon o foco, pero tamén eu creo que foi unha cuestión tamén de retroalimentación. Eu creo que houve máis foco no BNG e, polo tanto, tamén houve máis posibilidades de escoitar a Ana Pontón falar pois de sanidade, de educación, de servizos públicos, ademais de escoitar a falar pois de autogoberno, non? Creo que as dúas cousas son certas. A respecto das diferenzas territoriais, no que ten que ver co resultados, eu creo que é simplificador falar digamos, de unhas cidades de esquerda e dun rural de dereitas, ainda que tamén pasa de feito. Se vemos, por exemplo, o BNG avanzou en concellos pequenos máis do que poderíamos pensar, pero, por exemplo, o PP avanzou significativamente nalgúnas vilas medias e caeu nas cidades, non? Vale a ser primeira forza, por exemplo, na cidade de Lugo, pero tamén temos, pois, comentaba tamén Alberto antes, non? Un fenómeno tan significativo e tan elocuente e
con tantas implicacións como o feito de que o Bloque esa primeira forza na cidade de Vigo. Eu creo que mesmo podemos concluir, e os datos así non lo din, que un dos obxectivos da campaña por parte das forzas da esquerda era mobilizar o electorado urbano. Eu creo que son partes que conseguiu. Que pasa? O Partido Popular tamén conseguiu mobilizar o seu electorado urbano. Iso tampouco é tan frecuente, non? Pero eu creo que si para algo serviron estas eleccións foi para rachar tópicos, para ver que o BNG pode pescar en caladoiros que parecía que tiña vetados, onde semellaba que non podía medrar, pode medrar, e tamén para rachar tópicos no sentido de que o PPDG dos últimos 15 anos era só Feijóo, pero tamén era a infraestructura creada e cincelada dentro do fraguismo e que segue funcionando como un reloxo, sobre todo cando había ameazado o poder. E a última tamén para ti, Alberto, como vai ser a próxima legislatura? Se queres apuntar tamén unhos segundiños, David, polo teu lado, como vedes a esta legislatura que arrinca xa e con bastante ritmo? Ben, pois o novo Parlamento, e así o analizábamos esta semana en Nos Diario, vai amosar, eu creo que abre, non, a porta que se amosen e a que se confronten dialécticamente dous modelos de país. O modelo de país que ten o PP, que o ten, e o modelo de país que ten o BNG. Creo que van estar os dous vanse poñer os dous visibilizar moito en riba da mesa, non? Un modelo pois que continuista a respecto da sanidade, pois de priorizar a nivel de recursos, de beneficiar o que é a sanidade privada, os concertos coa educación, etcétera, unha oposición que vai defender, como así fixo na campaña, pois unha sanidade pública, educación pública. Creo que os servizos públicos van estar moi no centro do debate, os dous modelos contrapostos que se van ver no Parlamento, e a maiores pois temas tamén principais como vai ser competencias e tamén lingua, non? Digamos as patas do sistema do país, desindustrialización versus industrialización, e a economía, como estamos vendo tamén pois neste onte mesmo coas tractoradas en moitos puntos do país. Son cuestións que están afectando moi fortes a Galiza, e que PP e BNG pois teñen modelos contrapostos, e creo que o debate vai estar aí, que vai ser unha legislatura moi movida, que informativamente imos ter moito traballo e vai dar moito xogo, e que pois vai visualizar dous modelos contrapostos, e tendo en conta que o resultado das eleccións, como falábamos, pois esa baixada de dous deputados do PP, esa suba importante do BNG e un PSOE que vai estar en reconstrucción, digamos, pois podemos dicir que a noite deste domingo empezou xa a nova legislatura, obviamente, pero tamén unha campaña electoral para dentro de 4 anos, cun resultados que amosan unha tendencia que se pode confirmar ou non pois para 2028. Sí, David, brevemente, vai ser unha loita total, Rueda-Pontón, en tono presidencialista, ou ves que vai haber máis factores tamén para debullar? Eu creo que algo diso vai haber, iso sen dúbida. Creo que agora no Partido Popular pode haber unha certa tentación de ser máis duros, por así dicilo, de pasar, digamos, á esquerda as facturas digamos, da campaña que se fixo, de tentar, digamos, aplicar unha maior autoridade en ámbitos, por exemplo, como poden ser os medios públicos de comunicación, non? Creo que iso o imos ver. Sí que de inicio, cando menos, eu creo que a Rueda, Pontón, PP, BNG vai ser obvia, non? Tamén porque o PSDG, efectivamente, se está reconstruindo
construindo, pero por achegar tamén algún elemento máis ao debate, eu creo que pode ser interesante se por primeira vez en 15 anos vemos unha legislatura na que as dúas formacións, neste caso, que compoñen a oposición, están encabezados pola mesma persoa e con proxectos estables. Iso é algo que non vimos ata agora, porque o BNG conseguiu no en 2016, pero o PSDG é obvio que non vimoslo falando tamén. Eu creo que o feito de que se consigue iso pode ser interesante, pode enriquecer o debate e pode tamén incrementar as posibilidades dunha alternativa, porque se en algún ambiente se move ben o Partido Popular, nunha esquerda que total ou parcialmente estea dividida, que estea, digamos, con problemas internos. Se iso non sucede, pois pode haber dificultades para o Partido Popular e será interesante de analizar tamén. Moi ben, pois graciñas aos dous, David Lombao, director de Praza.gal, Albert Temera, su director de Nós Diario. Bravo polo voso traballo como medios alternativos e plurais galegos. Unha aperta, graciñas polo voso tempo, pola vosa análise e ata cando queirades. Moitas grazas a vos, hasta logo. Moitas grazas, unha aperta. Graciñas, chao, chao. Ben, por último temos tamén a chega de Xurxo Salgado, xornalista de Galicia Confidencial, que non nos puido atender en directo, pero sí que nos mandou a súa crónica xusto no día do Consello, do primeiro Consello da recén formada Xunta de Galicia. Estes son as súas declaracións, esta é a súa opinión sobre as eleccións que foron o pasado domingo. Boas, pois ben, eu considero que estas eleccións marcan un antes e un despois por moitas cousas. En primeiro lugar, a consolidación do Partido Popular en Galicia é un feito, era algo que se estaba constatando en legislaturas anteriores e que semella que xa é unha realidade, sexa un candidato ou sexa o outro. É dicir, o que realmente importa o electorado galego do Partido Popular é o Partido Popular de Galicia, ou o Partido Popular, é dicir, a marca, non tanto o candidato. E en segundo lugar se constata un gran cambio na oposición, na esquerda deste país, e é a consolidación tamén do bloque nacionalista galego como a segunda grande forza parlamentaria. Ben é certo que o bloque votou todo nestas eleccións a prol dun cambio que non tivo lugar. E agora o que ten por diante, como a súa propia líder dixo, Ana Pontón, é intentar ensanchar o campo electoral. É algo complicado, é algo difícil. Vos a xente en Allariz coñecedes perfectamente a experiencia de Anxo Quintana cando estivo na Xunta e no bipartito. Precisamente foi intentar chegar a un electorado máis galeguista, un electorado máis centrista do Partido Popular, e iso non foi posible por distintas razóns. Sabemos xa como se perdeu a Xunta naquel momento e que condicionantes hubo. Obviamente, unha campaña a cara de can, na que intervinon factores externos de medios de comunicación incluídos, máis que internos, pero esa é un pouco a liña que vai seguir ou que a propia Ana Pontón manifestou na rolda de prensa posterior ás eleccións, sobre todo avaliando os resultados. Veremos se é posible, veremos se a militancia interna de máis peso político acepta esa viraxe cara, digamos, a unha formación nacionalista máis posibilista que orgánica ou política, e tamén veremos se, digamos, todo o que é o entramado económico, mediático, pois permite iso. Eu sobre esa cuestión vou estar tamén moi expectante. E por último vemos tamén un PSDG pois que está afundido en todos os sentidos, porque a propia militancia do partido está sumida nunha fonda de presión e da que por agora non ven saída. Ben é certo que outro día, falando con militantes e alcaldes, apuntaban a posibilidade de que se o bloque o fixo tras a ruptura en Amio, a traumática ruptura en Amio, que lembremos que o bloque caiu a 6-7 deputados,
con Ana Pontón precisamente, e como foi Ana Pontón o seu liderato, a súa maneira de facer política, a súa maneira de crecer en política e de facer un equipo, como fixo no seu día Anxo Quintana, pois conseguiron ter esos resultados. Pois, se Ana Pontón o puido, pois o PSDG terá que poder facelo sempre cando teña constancia, faga cambios importantes, saia á rúa, fale coa xente, os parlamentarios traballen e, sobre todo, haxa unha conexión total entre o que é a política parlamentaria, a política en Madrid e, sobre todo, a política local. Veremos a ver que pasa, a ver se Besteiro é quen de coser esas feridas grandes que hai no PSDG, porque é que un cambio en Galicia non é posible sin un PSDG forte e un bloque forte, é dicir, son unha pata, os dous son unha pata dunha mesma mesa, e así se viu. Outras opcións en Galicia xa non teñen posibilidade alguna, Sumar e Podemos a nada. Entón, creo que o cambio en Galicia pasa polo bloque e o PSDG. Moi ben, pois imos ir acabando este programa especial de análise das eleccións galegas deste pasado 18 de febreiro de 2024. Esperamos que vos agradasen os encontros, as entrevistas que tivemos do lado portugués con Bruno Amaral, do lado galego co director de Praza.gal, David Lombao. Tamén falamos con Alberte Mira, o subdirector de Nós Diario, e esa achega tamén por parte de Galicia Confidencial que puidestes escoitar. Como digo, foi un análise, esperamos que rigorosa e moi interesante do que foron as pasadas eleccións. Ata aquí o programa político de análise política de hoxe. Recordade, estamos en iVoox, en Spotify, en Pod Galego, podernos seguir, podernos apoiar tamén nas redes, calquera cousiña. Estamos en Instagram, en Twitter, en Facebook, cualquier cuestión que nos queirades facer chegar, estamos en galiportuspodcast@gmail.com. Nada máis por hoxe, esperamos que vos gustase este Galiportus, como non, en honor á terra galega que estivo decidindo o seu futuro. Aí vai ese mítico Miña Terra Galega de Siniestro Total. Graciñas, chao, chao, até a próxima.